Sí, xa está. Vale, se reculle cando que Vale. Listo. está tardado, se Empezamos o Sí. esperamos por acá. Bueno, a las 8, Sí. como quieras. Pero bueno, si o corpus da posición de que hai que esperar para as 3 horas. Vamos. Iván, Bueno, pois empezamos. Falta, de momento, a nos Tino, que vai chegar, pero bueno, non te digo. Tino y Iván. E va. Vale. Ben, pois, boas tardes. En agosto, a verdade que a roda foi sempre en agosto, porque era moito calor, que deixo. Era moito nubido. Este corresponde a ser o pleno ordinario de julio. Bueno, por os retrasos que estamos tendo, xa o anterior foi retrasado, isto tamén. O retraso este debe-se, sobre todo, a que facía falta ter proxectos para o adicional 2 da Diputación, e, bueno, iso é un tempiño, e por iso retrasamos. Sesión ordinaria do pleno na Casa do Concello, en agosto del día 13 do 25. A parte resolutiva de primer punto, aprobación se procede da acta da sesión anterior. Votos a favor? Punto número 2, aprobación se procede da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal adicional 2025. Segunda fase do POS adicional 2/2025. Bueno, a modo de explicación, así para introducir tema, as obras que se pretenden, o valor total do plan adicional 2 que nos corresponde ao Concello por parte da Diputación é de 171.729,02 euros. Son para obras sostibles, ten que gastarse en servicios e obras sostibles, financieramente sostibles, chaman deles. Decidimos, bueno, pues, o equipo de goberno decidimos levar unha obra complementaria, había dúas de complementaria no POS. Unha era a sustitución do céspede do campo de fútbol, e a outra era esta, a senda a fonte de Panchés. Non levamos a obra da sustitución do céspede do campo de fútbol porque xa non cubriría a propia subvención, o POS adicional 2 este, non cubriría o valor da propia obra, que son 230.000 euros. Entón, decidimos facer o que é a outra obra que había no complementario, que era a senda a fonte de Panchés, que é un valor de 31.129,19 euros. E a rehabilitación do edificio que se chama aquí municipal de Lamas de Castelo, Carnota, que se chamaba, a máis conhecida por nós, a antigua textil, cooperativa textil, que é unha planificación que está ben, pero realmente necesita un mantenimento importante, porque chove dentro, ten deficiencias da iluminación, está preparado para o que era antes a cooperativa, con focos así, tanto, hai que cambiar, hai que poner unha iluminación acorde ao sitio, é un espacio popular, verdad, para os servicios da vizinhanza, para o que se quira, porque é un espacio super enorme, ten servicios, ten comedor, ten vestuarios, ten todo. Pero, bueno, necesita unha rehabilitación
importante, porque, claro, como arquitecto, a mellor, non sei, debe ter 30 anos, aproximadamente, 20 e tantos. Esa reivindicación vale 48.936,65 e a outra obra que levamos é a renovación de pavimentos nos núcleos de pavimentos con polviares, que aquí non está reflexado, pero van as polviares tamén nos proxectos, que é a renovación de pavimentos nos núcleos de Larillo, Lagareiros, Pedro e Figueira e Lira. Eso fan un valor de 92.363,18 euros. E o valor total é de 140.599,83, máis a suma da senda da fonte de Panchés, 31.139, chegamos aos 171.729 da proposta que nos pertence por a chegada adicional 2 da Diputación. Pouco máis que dicir. Sí, a verdade que hai muchísimas cousas que facer, pero nós neste campo focalizamos que, aparte de que estas pavimentacións son moi demandadas, desde hai tempo, foron moi demandadas, hai moitas máis que facer, evidentemente, estamos neso, pero, bueno, demos a prioridade a facer estes. Non é así unha cousa que sea por algo en concreto, ni muito menos. É porque, bueno, é unha demanda veciñal neses 4 sitios e fixámoslo por iso. Basicamente, non sei, respondo se queredes a calquera de contas referadas. Solamente unha pequena consideración ao respecto deste plan e destas obras que nos parecen todos ben, e como dixía, hai un montón de demandas, o equipo do goberno escolliu estas, Sí. pero eu quería dicir unha cousa, por exemplo, o Larín, sabemos todos que acabas de pedir unha cantidad para facer o proxecto de saneamento e pasa que se asfalta ou cementa unha rúa con medio Larín, que ademais no plano non sei como acaba, porque aquilo un paso peatonal, máis ali arriba detrás da casa de non me acordo Ocho horas. Fabián, Que vai dar a calle que vai dar. a carne de Lisa ali, bueno, se fai tal, non sei por que non se chega hasta o final, hasta a fonte, non? Estaba Porque hasta o verbo. ese pavimento xa estaba feito, xa estaba. Está ben, ese pavimento está ben. Son obras que Bueno, o Benegal. pero bueno, entendo que non, está hasta aí, hasta o inicio, para ir para baixo non. Hai un tramillo, en vez de poder pegar al final para ir a casa de Lisa, faltan nada, 10 metros hasta o rei. Coño, xusto desde o corte onde fixeron unha obra do noso goberno hasta que é o corte de... Bueno, a miña pregunta é, tendo en conta iso, se vai facer o saneamento algún día, e claro, pois é unha pena que non se poña xa os fondos de saneamento, porque polo coste Non, iso xa hai todos. de saneamento, No, vai ter propiedades. entonces o coste sería, ao mellor, 2 ou 3 millóns máis, tampouco non é unha cousa que acabe que depois non se ten que romper a rúa para poñer o saneamento, non? Quería que se tuvera en consideración eso, pero creo que non Pode separar despois. non había problema ningún por poñer o saneamento, porque ademais o coste, nos estamos mirando aquí, precisamente cando estaba mirando aí, e costa 1,6 euros o tubo, sempre tampouco non é, basta que se fai unha masaxe, pero se ten e queda posto, non? E así non hai que romper a rúa despois. E con respecto á rehabilitación do edificio, haberá que reformarlo tal, pero eu me pregunto que finalidade se lle vai dar a ese edificio, porque se se repara ou se reforma, será parada, non é parada. Non vamos a reparalo e postelo aí. Solamente esa pregunta con respecto a... E, bueno, a nosa postura é... nos parece nos ben as obras e tal, pero como aquí non se tuvo en conta un pouco a nadie, é unha cuestión do equipo de goberno, de lógico, nos vamos a estar non. Se me podes contestar agora o tema da rehabilitación do edificio, que finalidade vai dar? A finalidade respecto a isto, na finalidade hai que ser como hai que ser, porque o goberno desde que empezou a gobernar ten unha finalidade para estas cuestións, agora máis se cadra máis transparentes que nunca. Vamos ter unha finalidade de os servicios e infraestructuras e
entrar podemos falar aquí políticamente, non vamos a entrar no debate de darle a unha asociación concreta un inmoble bueno, eso está, non. Eso, nós entendemos que non é bo para Carnota darle a nadie en concreto. A nadie me refiero a calquera tecido asociativo, nin por bo, nin por malo, nin estou entrando nesa valoración. Pero o positivo é ter os inmobles que teñamos, calquera asociación de calquer tipo, pídeche unha semana para facer un encontro de baile tradicional. Listo? Aí o tenéis. Ao que me refiro, ese é un espacio moi, non sei se coñecedes, sí, é un espacio moi, quero dicir, que é un espacio que reúne unhas condicións, porque nós estamos vivindo a agosto, pero aquí sabemos o que vivimos o resto do ano, que é inverno. É un espacio moi bo para a enseñanza, porque é moi espacioso, ten moi boas condicións para facer calquer tipo de cousa. Calquer tipo de cousa. Non nos vamos entrar no que o tecido asociativo, o veciñal, decida facer ou deixa de facer. Salvo que sea unha falta privada, unha cousa que non teña perno en cabeza, pero fora deso, é para o que queremos rehabilitalo e deixalo aí para que a xente, os veciños e as veciñas teñan un disfrute como teñen que ter todo. Un espacio con calidad para pasar o inverno, sobre todo. Entendo logo que a finalidade non ten digamos, un destino concreto. Non acabo de entender, non sei que acabo de decir usted, non ten un destino concreto, non sei contestar, está publicado, calquer veciño xa está, tampouco non é para estenderse máis, pero entendo que a finalidade está aberta a todas as tecidos afectivos e todas as iniciativas. Vale, contestado. El Partido Popular. Non, estou de acordo cas obras que se proponen realizar, todo que sea un financiamento da obra positivo para o Concello, ese aspecto. E con respecto ao tema do local de Lamas, efectivamente, non? Vai se ter uns cartos, vai se rehabilitar o edificio. Na proposta false de actividade deportiva, quero recordar, non? Sería conveniente que a longo plazo se cumplan requisitos false das asociacións cívicas do Concello. Se é positivo exigir en todo caso unha concesión, un acuerdo, se chega a adjudicar algunha delas, sacar un rendimento local, é o que busco. Quero dicir, tampouco ten que ser gratuito, moitas veces. Se é patrimonio público, non ten que ser gratuito, é dicir, ben é certo que hai asociacións sin ánimo de lucro, non? Pero se piden, haberá que regular esa situación xurídica. A ver se entendo se é unha concesión, se é unha cesión gratuita ou onerosa. Para o Concello, que teña un rendimento, dado que se vai a levar a cabo unha inversión dese local, dese edificio, que teña un retorno para as arcas municipais. Como se fala de actividades das asociacións, é un retorno. Sí, vale, un retorno, pero moitas veces tamén hai un privilegios para este tipo de asociacións. Non é tampouco todo gratis, non? Porque o Concello con cargos aí, é dicir, se vai limitar. Non digo que se le cobre un cano enorme, pero de acuerdo. A cultura ten un valor añadido na sociedade. Sí, eu non digo que non. O deporte é un valor añadido, iso é un retorno que xa estamos dicindo. Xa, moitas veces hai unha cesión, pero moitas veces hai unha cesión de locales públicos gratuitos que non ten ser gratuitos, desde un punto de vista. Hai que mirar tamén por as arcas municipais, nese aspecto, non? Que teñen un retorno, que sea mínimo, un retorno por cuidado e mantenimento do local. É dicir, que un cedo un local a unha asociación, a asociación está aí, fai actividade, de acordo, e depois se o propio Concello, todos os veciños a veciñanza, faga, pon os cartos encima da mesa, iso tamén temos que valorarlo.
desde o punto de vista, o meu, de todas formas, o meu voto vai ser a favor da proposta do acordo. Votos a favor? Abstencións? Punto número 3. Aprobación. Se procede os festivos locais para o ano 26. Aprobar os seguintes días como festivos locais de Carnota para o 2026. Serían o 20 de marzo, venres, e o 7 de decembro, lunes. Isto, para ter argumento, é o mesmo argumento de todos os anos. Ou seja, vamos 6 anos tendo o mesmo argumento, pero non me costa repetirlo. Nos apostamos por unha razón ben sinxala, ou sea, non é porque teñamos unha iluminación, non é porque teñamos para non entrar nesa controversia, porque xa a experiencia non o di, se estuvamos anos atrás, en goberno, aquí, sempre había controversia, que se faz as festas da parroquia X, non faz as festas patronais, ou sea, parroquiais da parroquia X. Entón, para non entrar nese debate, esta idea gustou moito, eu, polo que me din, eu falo polo que me din. Gusta moito de facer pontes cando hai un día lunes ou cando hai un día verdes no fin de semana. Entón, isto é o que se trata. O 20 de marzo hai unha ponte que é verdes e o 7 de decembro pois, é outra ponte que é lunes. Entón, a proposta é por aí, para fazer un pouco tabla rasa e que lle beneficie a todo o mundo, sobre todo ao mundo laboral, claro. O mundo laboral é o que beneficia este tipo de cousas. O mundo que xa non é laboral, pois, bueno, tampouco me influi, que sea un día ou que sea un día. Por lo tanto, o argumento que temos é o minuto cero que chegamos aquí, que deixamos que era unha boa idea, contrastámosla con moita xente, de feito está tendo calado que é unha boa idea. Algo que decir? Xa sei o que vas a decir, que Troilo, que... Non, que non está San Xoán é festivo, creo xa. Sí. Pero bueno, sin insistindo, que parece que está feito única exclusivamente prácticamente para os... Aquí a xente traballa igual, antes se fala Pois de non, pero como festivo. Dentro que todos escolleron, vai Vas a salir ver adiante o con mar os é votos festivo e pasa. e non nos vamos a poner a discutir aquí se está ben ou se está mal. Porque está ben, que todo o mundo opine que é maravilloso, non. Pero Bueno, claro, todo o mundo non dixen, dixen que... Os empresarios non lle fan frase que pagarle doble aos traballadores por traballar ese día. No, a ver, xente do mundo laboral, constructoras, pequenos. mira, estes cuentos son únicos que son funcionarios, deixémonos de cuentos. Iso non é verdade. Non é verdade. Iso non é verdade. E se tens que traballar por demais dun día festivo, pois cobras o doble e máis as horas semestre. A mí non É diferente. A muller que era unha pequena... Sin máis, votemos e acabamos antes. Vale, votos a favor? Abstencións? Ben, no punto número 4, declaración, se procede de crédito non disponible. Para máis técnica que o secretario informaba, este é un crédito que se reserva para un funcionario que está en comisión de servicios. É un crédito que prevese que non sexa utilizado declarándolo como non disponible, forma parte do plan económico financiero para cumplir coas reglas de estabilidade do gasto, básicamente. Ten que estar declarado así estado a fin de ano. Sin máis. Que máis? Nos, en principio, nós non estamos de acordo con esta actuación. Non estamos de acordo con o presuposto e tampouco vamos estar de acordo con esta renovación deste crédito. Máis que nada, por unha sencilla razón práctica. Eu creo que, evidentemente, está o plan de financiamento, non? Económico-financiero, pero creo que hai outras cuestións que se poden levar a cabo en ese plan económico-financiero contempladas en outras. Se unha era esta, eu creo que é un impedimento precisamente
incluso os traballadores que están aquí, agora quedan 3, creo que si elimina estes cargos desa partida, pois ao final non se pode contratar un auxiliar, disminuye o número de personal, que agora xa dixen antes que eran 3, e creo que ao mellor si é conveniente ir mirando a contratación dun auxiliar para a policía local, porque non creo que estean demasiado bollantes a faltar personal. E non vamos a estar a favor desa renovación de lei. Partido Popular. Unha cuestión técnica xurídica, non? Usted no informe fala aquí que a non disponibilidade de 49.000 euros, pero esta xente local está en Comisión de Servicios en outro concello, non? Correcto. Este concello asume que a retribución é social deste axente local. O concello de García asume comisión, sí. Non é anulado, declarar non disponible. Pode declararse disponible por pleno se fose necesario. Vale. Se volve unha xente é por este motivo, que se declara non disponible, non? Por iso, se declaran non disponibles, creo que o equivalente a por se ten que reincorporarse 11 meses. Se houvese que facer máis declaración de disponibilidade, habería que declarar non disponible outros créditos de outras aplicacións. Bueno, este concello vai votar a favor desta proposta. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Ben, pasamos á parte de control, dar conta das resolucións do alcalde desde a última sesión ordinaria. Vamos a preguntas. Robos de preguntas. Sí. Tiña unha pregunta, bueno, pues, concretamente hai algún robo máis, se me permite. Eu teño aquí. Sabemos que vamos os eólicos de Paixareiras e tal, están casi chegando ao fin da concesión que tiñan e está prevista a súa repotenciación. Está, a miña pregunta é se o Concello está mirando algo para cambiar, digamos, os datos que ten esta empresa, estes viramentos aquí, os veciños precisamente que son os propietarios, os do monte, está mirando algo para eso e aparte pola empresa de Carnota dentro que está pendiente e seguirá pendiente todavía, pero a minha pregunta é estáse facendo algo, mirando algo os veciños para mellorar as condicións do viramento e da repotenciación? Nada, hasta o día de hoxe non tuvemos conversas, nin información, sabemos que vai haber unha repotenciación que equivale, creo que a 10 que hai hoxe de 200 metros. Bueno, son informacións, pero xa buscadas por nós, por propia implicación nosa. Sabemos todo eso, sabemos que nos vai a influir para ver no sentido do fondo de compensación ambiental. Penso que sí, porque a potencia vai ser maior. Pero non se paga por potencia, se paga por Mirandela. No, pero agora vai se cambiar de outra forma. Tamén sí, pero os parámetros que hai, os parámetros que temos, hoxe mismo, hoxe en día se paga por Mirandela. Hoxe mismo sí, pero quere cambiar a fórmula de pago para a futura compensación. E pouco máis, que teño que decir? Non, é dicir, bueno, eu porque é cuestión de ir mirando, porque creo que lle queda pouco a este complexo de eólicos e as obras de repotenciación é unha verdadeira realidade, porque é reventar prácticamente todo o monte, todo o seu, bueno, preocuparía. Outra cousa é, outra pregunta, bueno, prácticamente durante todo este verano, no servicio de pediatría
insisto, pero Muros é un verdadeiro tamén desastre. Hai que levar os nenos incluso a Mazaricos, a Serra, e andar, creo que está o Concello, me preguntei, fixo unha consulta con sanidade, con Serra, con alguén, para mellorar os que servicios. Sí, fixamos as consultas non unha, fixamos moitas. É o que se nos di desde a delegación da Sanidade, dos Sergas, é que sí, que a praza que está creada, hai 2 prazas, e que non hai xente para ocuparlas. Incluso xa, creo que xe comentei a usted, ou aquí en pleno, o chascarrillo este de, se vostede conoce alguén, avíseme que o contratamos mañana. Que xa me o sea, a mí parece medio surrealista, non? Ou falarche así xa, incluso, porque, vamos a ver, este é un problema que leva ocorrindo en todo o Estado español, porque non se crean plazas suficientes, e sobre todo, o que máis os sufre somos o rural, porque as que se crean buscan un destino máis favorable para a persona, claro, para o profesional, e entón o rural queda desabastecido totalmente de profesionales desse calibre. Que pasa? É evidente o que pasa, non fai falta ser un catedrático para entender o que pasa. Hai que incentivar que a xente, que os profesionales da sanidade, da educación, hai que incentivarlos para que traballen no rural, ou seja, pagarle máis. Iso é o que hai que facer. Pero, bueno, Non se gusta o señor conselleiro, se será ben iso con é él, cuestión de política. se será ben con él, dígalo, porque De feito, dixeron que por cartas non era problema. Dixéronos porque por cartos non era problema, tanto na reunión que vamos en Santiago como por teléfono. O problema non é o cartos, o problema é que non é profesional. De boquilla, porque pasa que si nos enteramos que había profesionales que se querían ver, pero non nos incentivó. Sí, neste caso sí que unha sorpresa esa. Vale. A ver, esa é unha competencia que se sabe usted aquí, porque Sí, dou por contestar a pregunta. Aquilo de decretos, o expediente de decretos que fai usted aí un decreto 419, que di textualmente que la admisión a trámite de reclamación por uso non autorizado de obra audiovisual, alteración de marca de autoría e solicitud de retirada de indemnización, vídeo, mover. Me pode explicar un pouco isto? Bueno, eu fui unha empresa, un pequeno autónomo que se contratou para Vinde Mover para facer as imagens. Concretamente, Bueno, eu creo que ese tipo de información non debemos dar. É un pequeno empresario. estamos nun pleno, creo que si hai responsabilidades, É cuando decir o nombre da empresa. A nome da empresa, Red Mateo, pode ser. pero se que reclama o que No, A que o fixo. o fixo traballo, e nunha das imagens que se deron para a publicidade do Vinde Mover, que é o Mar da Azora, bueno, pues, parece ser que usou unha foto dunha persona que a tiña patentada a foto, que é unha persona de Corme, non? Esa persona, pues, denunciou a haberlle sustraído unha imagen que sin pedir permiso. Sin darle crédito. Hoxe está, sin darlle crédito, porque se hubiera posto por debaixo, pois, esta foto é de fulano e tal, pois xa salvaba o problema, claro. E temos unha denuncia por iso. no, entonces, perdón, pero estaba eu equivocado, porque eu tiña aquí unha toma de pantalla de unhas facturas de 3.200 euros da agrupación folclórica que se me dieron que con grabación e edición do vídeo promocional do Vinde Mover, e como era a promoción do Vinde Mover, como aquí, deixen por similar, e creín que era isto, e por entonces non o vin, Está dentro da subvención da denominación que existió na aplicación directamente. eu debía estar equivocado eu, cando digo, Sí, aquí con a Ten razón, Moncho. e tal, entonces dicía, non nos vai salir, porque creo que pide 3.000 e pico de indemnización, 3.700 nos sale o salseado que Vinde Mover. Se a esto, para a subvención, imagino que xa, entonces é 3 veces máis.
que seguir Pero bueno. o procedimento de ver. Partido Popular, vos... No, pero que se dixen ainda a eu. A veces vexo os decretos de facturas e tal, e me quedo, a verdad que quedo alucinado. Eu creo que esta corporación, que é o noso goberno, en caso, nada, vos, tamén, e non vos vota a vos, moito menos, isto é toda a xunta que dá as competencias impropias, nos las dá aos concellos, pero creo que hai que tomar medidas con isto, e por lo menos, o sea, mirar, temos de cargos veterinarios, e empecé a sumar, me quedei asustado. Non me extraña. Non, porque xa non é esta, non, nós non sumei e tal, pero é que cada pleno que solicitamos as facturas e tal, e para que xa des unha cifra, para que bestial, son 6.614 euros e sin contar así os vecindados, nada, o sea, que por animaliños que temos ali, o que cura montar, pero que é unha verdadeira bestialidade. Tomar a determinación e dicir, mira, os reclaman esa xunta, porque non sei o retorno que ten, porque algún retorno ten, pero a xunta non paga todo isto, ni moito menos, e sin contar a estadía de ese gato famoso, que son 1.279 euros, por máis que un traballador. Eu diría que o problema que está dando desde logo, contade con o noso apoio para todo, pero isto é o imposible. único centro autorizado que hai aquí é o da Xunta, que é o famoso FAP. E Se faz todas as castracións e todas as cousas a través deso, subvencionan un porcentaje. Pero é mellor traer para o Japón, é mellor traer para o Japón e cuidar no Japón que sale na barato. Pero o resultado de que agora é unha lei estatal de benestar animal, e hai unha da Xunta ainda moito máis, pero eu non digo que non se respete aos animales, pero é que para que non, eso marinador da tuña. Eso tampouco non Eu é. teño como a ti, entendo totalmente como a ti, a mí temo no pulso cada vez que tengo que firmar esas facturas, pero porque aquí os gatos entre nós, a ver, Pero é que tampouco non temos control ningún. Que maneira temos de controlar? Que maneira temos de controlar se é certo todo isto? Porque son 6.000 euros, que non é unha broma. Que non é unha broma. E, bueno, xa que estamos con plan económico financiero e tal, unha das cousas eu creo que... Pero nós estamos obligados a atender a todas as urgencias de emergencia de todos os animales que non están chipeados. Bueno, Eso estamos obligados a muitas cousas, pero a xunta non lle dice, mira, paga aquí. Mentre non pagues o que ves, está traballando. Sabes e xa que temos un plan económico financiero, e acabo xa... Sabes cantos da Xunta por lo que pedimos por todo isto, que son entre 20 e 30 mil euros ao ano? Sabes cantos dá de subvención? 800 euros. A nós. Imagínate Fisterra, que gasta entre 60 e 70 euros. Pois a verdad que dicirle a xunta, oiga, vai usted a tomar o pelo a... pero non podemos. Pero gastos propios. Non son competencias propias, que asuman a súa competencia. Claro. E casi acabo. A raíz dese, dicía, do plan económico financiero que bueno, pareceme que unha das cousas que hai que mirar é precisamente esta, pero hai que mirar outras cousas. E eu sinto moito decirlo, pero non me cabe na alma. O día de Santa Rita, cada uno que pague esa comida de su bolsillo. Punto. Apunto para a financiera tamén. Nada máis. Partido Popular.